Punto, se acabó. Bueno, compañeiros e compañeiras, este vídeo vai se chamar o milagre do verán, por un lado asinan coa empresa e por outro choran. E agora vou vos decir, porque desde algunhas organizacións solicitan a derogación del uso del buzo en el taller, garantir un reparto de agua para a hidratación e evaluar outras medidas organizativas. Dende a CUT vimos reclamando fai anos que este protocolo de temperatura non é o adecuado. Este protocolo de temperatura non sirve. Pedimos e volvemos a instar que se modifique o protocolo, que se poñan sistemas de refrigeración correctos. Non nos vale cun aire que nos poñen, que ainda por riba ahora cando arranquemos seguramente estarán as tuberías todas cheas de mierda e que temos que sufrir os traballadores. Non nos conformamos con 2 botellíns de agua, non nos conformamos con 3 minutos de parada cando estamos a 30 grados de temperatura. Porque unha cousa son os 30 grados de temperatura sentados nunha oficina como nos atopamos nós agora e como se atopan o resto das centrais sindicais, e outra cousa son 30 grados de temperatura traballando e facendo 480 coches ao turno, tanto en ferraxe, como en pintura, como en masillas, como en montaxe. E non vamos a calar, porque estes mismos que agora piden que se actualice e que se poñan en práctica como cambio de buzo en pintura, foron os que asinaron e votaron a favor deste protocolo, e cando fomos ao xulgado, foron a favor da empresa. Polo tanto, non nos vamos a calar. Este protocolo non é suficiente. E queremos que se modifique para que os traballadores non volvan a seguir e teñan que estar sufrindo ano tras ano estas condicións. Bueno, compañeros e compañeiras, ainda así non imos a cair na desesperanza. Nós temos esperanza en que na unión está a forza, está nas nosas mans, por moito que o xulgado diga que este protocolo é adecuado, nós, se todos nos unimos, vamos a seguir loitando por un protocolo novo de calor e de temperatura adecuado ás circunstancias que nos merecemos. Punto, se acabó.